O Goberno provincial presentou os orzamentos da Deputación para 2025, que ascenden a 130 millóns de euros, preto dun 12% máis que no presente exercicio, grazas á chega do Estado, que se incrementa en 14 millóns. Son uns orzamentos realistas, porque non venden fume, non como outros. Útiles, porque os elaboramos pensando na xente, que é o que nos preocupa este equipo de goberno. Son investidores e son profundamente sociais, porque é a quen queremos axudar justamente aos veciños e as veciñas da provincia de Lugo. Precisamente un dos piares serán as políticas sociais, as que a institución destina preto dun terzo do seu presuposto, 41,2 millóns de euros. Inclúese a teleasistencia, o servizo de axuda ao fogar e a rede de centros de atención a maiores que xa ten operativas 9 residencias. Para manter estas 9 residencias en servizo e para continuar avanzando nos proxectos que como institución temos comprometidos con outros 9 concellos, nos orzamentos do próximo ano, o 2025, reservamos unha partida de 11 millóns de euros. Traballamos co compromiso de abrir neste mandato as residencias de Becerreá, de Guitiriz e da Pontenova, que agora mesmo están en obras moi avanzadas, e está en marcha a construción do Centro de Pobra de Brollón, e seguimos traballando nos proxectos de Ourol, Cervantes, Pantón, Porto Marín e Folgoso de Courel. A mobilidade a que se destina o 21% do presuposto é outra das prioridades do Goberno, en concreto máis de 27 millóns para as partidas de obra nova, conservación, roza e actuacións do parque móvil. Cando chegamos eu como presidente, cando chegamos este equipo de goberno no ano 19, as partidas para estradas sumaban algo máis de 14 millóns de euros. Por lo tanto, estamos falando de case duplicar o investimento en 6 anos. Fundamental tamén a cooperación cos concellos, que suma máis do 20% do orzamento. Só para o plan de Deputación destínase 22 millóns de euros. E facémoslo seguindo criterios públicos, criterios obxectivos, conocidos por todos, iguais para todos, e cun respecto total á autonomía municipal. Se cada alcalde, cada alcaldesa, destina eses fondos aquilo que considera que é prioritario para o seu concello, sen intromisión de ningún tipo desta Diputación provincial. Outro dos piares do orzamento é o apoio aos sectores productivos, especialmente o primario, con iniciativas referentes en Galicia como a Granxa Galloso Castro, onde se impulsará un proxecto estrela para o rural lucense, a construción dunha granxa de porco celta. Na finca que temos na Granxa Galloso Castro, conta este ano con un orzamento de 2 millóns de euros, un centro público que sitúa a Diputación como un referente en iniciativas públicas de apoio á gandeiría. Como xa anunciamos, para o próximo ano impulsaremos a construción dunha granxa do porco celta na finca Galloso Castro con un investimento superior ao 1 millón de euros para recuperar esta raza, unha raza autóctona de Galicia, e para a transferencia de coñecemento como axuda ao sector. No eido turístico, o presidente destacou o Parque Central de Galicia, cuxas obras van a bo ritmo, ademais das rutas fluviais pola Ribeira Sacra ou dos programas Lugo Termal ou Coñece a tua provincia. Tamén se dobra ata os 3 millóns de euros o presuposto que xestionará a área de rural, para reforzar iniciativas novidosas que xa ten en marcha como o que non arde ou a Granxa Escola. Este incremento permitirá ampliar a cobertura destes programas que se traducen en axudas directas aos produtores e reforzar a colaboración coas asociacións agrogandeiras e de asesoramento para impulsar vías de comercialización das producións agrarias ou avanzar na profesionalización na formación do sector ante o reto do cambio climático. Na área de cultura destínase 5,5 millóns para o tecido asociativo da provincia, as programacións propias da Deputación, como os circuitos de teatro ou de música tradicional e a rede museística. E para a área de deportes, 4,6 millóns, dos que 1,6 irán ao Pazo, para mantemento e melloras. Xa se levan feito moitas inversións nesta instalación e, como demostran estes orzamentos, temos riba da mesa unha gran modernización para o que ten que ver co 2025. Para facer o que está aquí xa, para que é inminente, pois a instalación do videomarcador, o sonido, poñer un son xa integrado no pabellón e tamén unha solución definitiva para a cuberta do Pazo. O proxecto de presuposto levarase ao pleno deste mes de novembro, co que entrará en vigor o 1 de xaneiro de 2025.